A Comisión do Mexillón acordou estudar medidas para mellorar a captación de mexilla e garantir a campaña dos bateiros. Campaña de extracción da cría do mexillón que non está a ser tan abundante como a do pasado ano. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, presidiu recentemente a última reunión da Comisión do Mexillón. Nesta xuntanza co sector afondouse nun tema que preocupa aos profesionais, a situación das toxinas que obrigou a pechar os polígonos. Que foi unha convocatoria extraordinaria solicitada por eles, precisamente para analizar temas que a día de hoxe son de interés para eles, como como vai, sobre todo, sabes que levamos con un episodio de biotoxinas, un episodio tóxico que fai que moitos dos polígonos leven pechados máis de 5 meses, co cal, queríamos informarlles, eles tamén pedían esa reunión para ter información de como vai evolucionando e cal é a previsión en función dos resultados que estamos obtendo no Intemar, a previsión de aperturas e peches. Na xuntanza tamén se determinou estudar novas medidas para mellorar a captación da mexilla por parte dos profesionais co fin de garantir a campaña de recollida para todos os bateiros. Derivado precisamente dese episodio tóxico de biotoxinas, aí as bateas non poden sacar un mexillón que leva 5 meses nas bateas crecendo. É preciso, aínda que non poidan comercializalo, si realizar labores propias do cultivo como o desdoble. Entonces, acordamos que aquelas que o precisen, precisamente neses polígonos que levan tanto tempo pechados, que poidan poñer cordas a maiores para poder acondicionar correctamente e sen ter máis perdas o mexillón nas súas bateas. E tamén, como non, estamos en plena campaña de mexilla, tamén falamos de como está indo esta campaña de mexilla, e tamén, precisamente pola dependencia que temos en anos como estes da presenza de mexilla no litoral. Para establecer unha dinámica de traballo a través dun grupo para que podamos ver a medio plazo que opcións temos para non depender desa mexilla do litoral, desa mexilla de captación natural, e poder autoabastecernos sen esa dependencia. Co objetivo principal de buscar alternativas e estudar opcións para ter un maior acceso á mexilla. Facer proxectos piloto que sexan que se poidan dimensionar ao número de establecementos de acuicultura que temos. Trátase dunha liña de traballo, non se trata dunha reunión puntual, non, trátase de empezar unha liña de traballo. Nos ahora internamente traballaremos nas posibilidades, vendo un pouco como está estruturado as distintas rías e como están os establecementos, pero a idea é ir traballando a medio plazo para poder materializar alguna opción. Ademais, Villaverde lamentou que a campaña de obtención de mexilla non está a ser tan boa como a do pasado exercicio. Pero xa sabes que nos recursos naturais, de repente un afloramento fai que a situación reverta dun mes para outro, co cal ahora mismo están en plena campaña de recollida, é unha campaña non tan boa como a do ano pasado, e estamos acompañándoos, monitorizando e vendo que medidas, no caso de que no período da campaña non sea suficiente para encher as bateas, que medidas podemos adoptar para flexibilizar a norma e permitirlles que cada viveiro poida traballar, ter unha campaña o máis rendible posible ao cabo do tempo de. No referente á toxina, apuntou que había tempo que non se rexistraba un episodio tan longo que obrigou a pechar polígonos durante 5 meses. Depende do ano, depende dos ventos. As variables que influen na presencia e na permanencia destes episodios son moi variables e, eso hai un histórico aí de todos os datos de Intemar que están disponibles, ademais, de que se poden ver. Os profesionais miran con incerteza ao futuro, pero coa confianza de que este 2026 mellore a produción e non haxa episodios tan longos de toxina que freen a campaña.